o que acabo de atopar. Tes razón, imos chamar os demais. Equipo, vide! Equipo, vide! Se vos parece, vou ler e ver o que di esta carta. Ola, nenas e nenos de primeiro. Son un herdeiro dos antigos exploradores que habitaban hai millóns de anos polos arredores do Cole de Leirado. Se atopastes esta carta, debedes axudarme a atopar un cofre cun tesouro dentro, que é moi valioso. Seguide as pistas e o mapa que aquí vos deixo. Gozade da aventura. Mirade o que había ao lado da carta, unha pista, vou a lela. Se o tesouro queredes atopar, as pistas debedes encontrar e un charco teredes que saltar. Según este mapa, o camiño está cara alá. Ese tesouro non será para todos, será de quen atope. Será noso, é só para nós. Sí, e faremos todo por conseguilo. Sí, absolutamente todo. Queren roubarnos o tesouro! Sabemos o que estades tramando e non o imos a permitir. Estades a expulsar do ciclón aventureiro. Dádenos as chapas. Isto non vai quedar así. Pagaredes as consecuencias. Vingarémonos. Marchamos, rapaces, aquí xa non pintamos nada. Equipo, inda que sexamos menos exploradores, debemos seguir coa búsqueda do tesouro. E sobre todo temos que tratar de atopalo antes que os malvados dos furacáns. 1, 2, 3, ciclón aventureiro! Se non entendí mal, temos que saltar o charco. Pista 2. Se non vos queredes perder o camiño da dereita, tedes que coller. Atopei a terceira pista. Se a chave e a cuarta pista queredes atopar, salta, salta sen parar.
Sigamos por ali entón. Penso que a mellor forma de superar as cordas é indo en fila india todo polo mismo camiño. Non pasarán colle de pedras para tirarlles que nin pensen que se achegarán ao tesouro. Equipo Furacán preparado para a acción. Por que pouco? Importante é que todo o equipo estamos a salvo. Vamos, equipo, xa queda pouco. Estou segura que xa estamos preto. Encontrei a pista 4. Para o tesouro tocar unha bandeira naranxa debedes levantar. Por aquí, é por aquí. Atrapé el tesoro. ¡Ahí! Hay una carta, vou a lela. Se ata aquí fostes capaces de chegar ao tesouro, recollerás. E o superpoder para un verán máis longo como aventureiros voso será. Con esta experiencia aprendimos que traballando e axudándonos pode que vayamos un pouco devagar, pero sempre vamos máis lonxe.